compiten pola Copa Deputación de Atletismo. Este ano agárdase a participación de medio milleiro de deportistas nesta competición xa consolidada no calendario deportivo galego. A importancia que o atletismo ten esta provincia. O atletismo é un deporte de moda, un deporte que... Que, que, que se está a practicar por moitísima xente e que estou seguro que, que no futuro máis inmediato pois vainos a dar moitas alegrías o, o deporte lucense. A oitava edición da Copa Deputación disputase en seis xornadas e ten novidades. Temos unha novidade que é que introducimos as categorías inferiores na na participación. Eh, empezou a primeira xornada o pasado sábado, o pasado día 20, eh tivemos máis de máis de 350 participacións, rozando as 400 participacións de de deportistas eh, a verdade é que é un, un éxito. A Copa de Deputación de Atletismo forma parte do calendario oficial da Federación Galega de Atletismo. A competición comezou o día 20. As vindeiras probas serán o sábado 27 de xaneiro e o 13 de 17 de febreiro. As dúas últimas xornadas celebraránse na primavera.